Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe venres día 25 do mes de abril na radio e na televisión municipal de Cerceda. Si queren tamén nos poden seguir por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe imos a falarlles de varios temas, pero tamén recordamos que xa chegaron hoxe os nosos estudios e o Concello en concreto 30 nenos de segundo de primaria do Colexio O Cruce que se achegaron á Casa Consistorial e tamén á Radio Televisión de Cerceda. Participaron tamén na radio, no programa das mañáns de Radio Cerceda con Tomás Ramos e Marisol Rodríguez e puderon ademais falar do Día do Libro que se conmemorou esta semana. Pois tamén falaremos de unha andaina polo lago das Encrobas, que será xa mañán sábado. Falaremos da festa da terceira idade, que xa sigue anotándose os veciños, que vai a ser o 17 de maio. Falaremos da renovación do DNI e tamén do pasaporte como novedade este año será o 21 de maio. Recordamos tamén que o Concello ten aberto unha enquisa municipal sobre as necesidades do transporte escolar. Siguen as obras no Colexio O Cruce, espérase que estén rematadas a principios da semana que ven ou a finales desta, que podan recuperar a normalidade nas aulas os rapaces. Falaremos da homenaxe ao cura don Albino Verdía. A carreira solidaria aos 11 das vías se celebra o sábado 3 de maio e tamén a Poseidón Reis, a carreira de obstáculos, será o 31 de maio, ambas as dúas con moitos anotados. Estamos nos últimos días para ver a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. A Xunta organiza un curso gratuito de competencias digitais e a ITV de Turismos estará en Cerceda a finais deste mes, a semana que ven e principios do mes de maio. Cantos deportes, pois repasaremos o calendario deportivo dos nosos equipos para fin de semana e pecharemos co tempo, donde para mañán recuperamos algo de novo a influencia anticiclónica, aínda que seguirá habendo algo de nubosidade. Mañán sábado, día 26 de abril, o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo lago das Encrobas. Vai a ser unha ruta circular de 8,4 kilómetros donde a saída está prevista que sexa mañán ás 10 da mañán na entrada principal da mina en Meirama. Se fará a medio camiño unha parada aproximadamente no aliviadeiro para tomar algo, agua e tamén froita. Para regresar, calcúlase que se regresará sobre as 12:15 da tarde. Deben levar calzado e roupa axeitada. Xa non é a primeira destas andainas do Lago das Encrobas que organiza o Concello con moita participación. Neste caso, de novo, volve a haber moitos inscritos. É unha actividade gratuita. Lembren que, se queren inscribirse, poden facelo a través dun enlace que atoparán na web do Concello de Cerceda. Ou se queren ter máis información, poden chamar ao 981 68 50 01. A festa social da terceira idade de Cerceda será o 17 de maio. A festa da terceira idade de Cerceda xa ten data. Será o 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, en Cerceda, ás 2 da tarde. Nestes intres xa sigue a moi bo ritmo as inscripcións, xa superan as 200 con creces e aínda o prazo vai a permanecer aberto ata o 9 de maio. Ata o 9 de maio sigue aberto o plazo para inscribirse na festa social da terceira idade de Cerceda, donde haberá un gran xantar, música e tamén haberá sorpresas. As inscripcións poden facelas por teléfono no 981 68 60 68 ou poden facelo presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Lembren, polo tanto, que está aberto o plazo para anotarse a festa social da terceira idade de Cerceda, sábado 17 de maio. E se vostede quere renovar o DNI aquí en Cerceda, pode facelo, porque no mes que ven, en concreto o día 21 de maio, unha unidade móvil da Policía Nacional estará en Cerceda para facer a renovación do DNI e tamén como novedade a renovación ou tramitación do pasaporte. DNI e pasaporte se poden facer
en Cerceda. Si queren pedir cita, poden facelo na planta baixa do Concello e lembren que será a cita hasta que se esgoten as plazas. En concreto, será o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal cando se faga o trámite definitivo da renovación do DNI ou do pasaporte. A cita teñen que pedila, insistimos, nas oficinas xerais do Concello na planta baixa. Algúns datos, por exemplo, para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten menos de 90 días para caducar. Hai que levar fotos recentes e a taxa para renovar o DNI é de 12 euros. Para o pasaporte, en este caso necesita que se teña o DNI sin caducar, tamén fotos recientes e a taxa, o precio para renovar o pasaporte é de 30 euros. Lembrando que os menores de idade deben ir acompañados dos dous proxenitores ou titores legais. Cambiamos agora de tema para falarlles da enquisa municipal sobre necesidades do transporte escolar, porque o Concello de Cerceda está nestes intres dende fai varios días facendo unha enquisa a través da súa páxina web para un estudio das necesidades do transporte a centros educativos de bacharelato e ciclos formativos medio e superior. Esta enquisa poderá realizarse ata o 30 deste mes de abril. Do que se trata é de que o Concello faga un cálculo de cales son as necesidades dos veciños de Cerceda en canto ao transporte escolar fora do Concello, aqueles que teñen que desplazarse aos centros educativos de bacharelato, de ciclos formativos medios ou superior, que esta enquisa poden atopala na web municipal e poderán realizala ata o 30 de abril. En canto ao colexo, pois siguen as obras no Colexo Cruce, que están presupostadas en 360.000 euros, se están prolongando durante toda esta semana. O tellado xa foi reemplazado, ao igual que unha das fachadas que tamén foi reemplazada. Agora quedan a acabar os traballos de illamento das paredes e proceder ao pintado de todo o inmueble. Si todo marcha segundo o previsto e a meteoroloxía acompaña, os alumnos poderán os que están realoxados poderán volver ás súas aulas a próxima semana. Esta semana houve unha reunión entre a Xunta, a empresa e o centro para facer unha valoración dos traballos e a previsión, insistimos, era de que as obras rematen canto antes, pero as malas condicións meteorolóxicas dos últimos días desta última semana impediron poder avanzar as obras no exterior. Insistimos que a idea é que comecen as clases con normalidade nesas aulas a principios da semana que ven. En este caso tamén está previsto que a finais desta semana, é dicir, entre hoxe e o luns, retirar toda a maquinaria do patio que está a impedir que os nenos de infantil poidan empregar as súas clases, que tamén volverían ás mismas. Deste xeito quedaría rematado o máis gordo dese traballo. Máis temas, o sábado, día 31 do próximo mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, Cerceda, Encrobas, Meirama, Lesta e Mercurín, don Albino Verdía, que ademais é colaborador desta casa da Radio Televisión de Cerceda. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da mesma igrexa. Para o xantar, que será a base de entrantes, pulpo e carne con postre, e tamén o agasallo, que se incluye ao precio de 40 euros os adultos e nenos de 20 euros. A partir das 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Máis actividades. A carreira solidaria Os 11 das Vías se celebra o sábado 3 de maio, o próximo sábado 3 de maio. Xa son unhas 270 persoas que están inscritas a esta proba, a mitade delas irían a Andaina. O Concello de Cerceda presentou esta terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías, que neste ano se celebra, como dixemos, o sábado 3 de maio. Será pola tarde, a partir das 4. Aínda é posible inscribirse, poden inscribirse ata o próximo día 30, ata a próxima semana poden inscribirse a través da páxina web carreirasgalegas.com. Esta andaina e carreira está organizada polo Concello de Cerceda en colaboración con Atlética Silva e o albergue da estación.
A proba combina zonas de trail e asfalto nos seus 11 km de percorrido para dar a coñecer a Vía Verde que une o concello de Cerceda con Oroso. Haberá tamén unha andaina de 4 km e a que será posible inscribirse ata o día anterior da cita, é dicir, ata o día 2. O prezo para participar na carreira é de 6 euros, mentras que para facelo na andaina haberá que pagar 1 euro. Os menores, en cambio, será gratuito. As cantidades recadadas serán doadas íntegramente á Asociación Española contra o Cancro. En este caso, o ano pasado recadáronse tamén preto de 800 euros, que tamén foron doados íntegramente para esta asociación. E outra proba con moita participación multitudinaria é a Poseidon Race, que será o 31 do próximo mes de maio. O próximo 31 de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race. Dende que abriu a inscripción en novembro, xa teñe máis de 900 persoas anotadas, todo un récord para este tipo de probas. Poden anotarse en ccnorte.com. Nas categorías élite e starter están casi esgotadas, es decir, mellor dito, en starter xa están esgotadas, en élite apenas quedan prazas. Na primeira proba no ano 2022 foron xa 600 os inscritos e logo xa nas seguintes chegaron a duplicarse nos seguintes 3 anos, chegando prácticamente a 1000. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa en categoría élite. Dende os seus comenzos foi xa un éxito, que estas 4 edicións sigue crecendo, e que para este próximo sábado 31 de maio está prevista de novo que estén inscritos ou xa están inscritos os mellores competidores de España e tamén de Europa e algún tamén fora de Europa. Ademais, a organización vai a facer unha carreira solidaria a favor da Asociación Coruñesa de Esclerosis Múltiple, que será ás 11 da mañá. Todo organizado polo Clube OCR Cerceda e que volve a contar co apoio do Concello, apoio importante, e que en este caso o seu mentor Álvaro Sánchez, que preside o CR Cerceda, destacou que sin a colaboración do Concello sería totalmente imposible darlle o evento a magnitude que ten hoxe en día. Por parte do Concello, o alcalde Juan Manuel Rodríguez tamén subrayou que apostará decididamente no goberno local, apostará definitivamente a colaboración neste tipo de eventos que fomentan o deporte e que dan visibilidade aos recursos naturais que temos en Cerceda. Máis temas. Estamos nos últimos días para ver a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Ata o próximo día 28, hasta a próxima semana, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, se pode contemplar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. O acto de presentación xa tivo lugar, en el, pois ademais, aproveitaron para explicar en que consistía esta exposición, donde o propio comisario da mostra, Carlos Avellán, xunto co alcalde, explicaron que se pode ver ali diferentes paneis, toda a historia do ferrocarril en Galicia. Si queren visitala, poden facelo de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1. Máis temas. A Xunta de Galicia organiza un curso gratuito de competencias digitais. Se alguén lle interesa, a Xunta de Galicia ofrece unha formación de competencias digitais. Se trata de un programa destinado a capacitación en competencias digitais intermedias totalmente gratuito, 100% en liña e con titorización personalizada. É un programa acreditado pola Xunta de Galicia, totalmente gratuito, en liña, e con unha titulación constante para mellorar o uso das tecnoloxías para as situacións cotiás, para crear e xestionar as redes sociais ou para coñecer as principais ferramentas de ciberseguridade e ampliar as competencias para o mercado laboral. O curso ten unha duración de 10 semanas ao propio ritmo, sin horarios, realizándose tamén sesións grupais de acompañamento en especialidades para resolver as dificultades e retos que podan surgir durante a formación. Para dar por finalizado o curso, terá que haber participado nun mínimo de 80% das actividades evaluadas. As inscripcións poden facelas nunha ligación que atoparán na páxina web formaciondigital.gal, formaciondigital.gal. Tamén poden obter máis información no 681 053 179.
A ITV de Turismos, se vostede quere pasar a ITV do seu coche, pode facelo en Cerceda. A unidade móvil de inspección técnica vai a estar aquí en Cerceda o próximo día 30 de abril da próxima semana e os días 5 e 6 de maio. Será, como sempre, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. Será pola mañán e pola tarde, e se alguén quere pedir cita previa, aínda quedan citas. Poden facelo ben chamando o teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.citv.com no apartado de cita previa. Xa nos deportes falamos de partidos desta fin de semana. Comenzamos pola segunda categoría Galicia de fútbol, donde temos o Queixas líder indiscutible desta categoría e que está loitando por conseguir matemáticamente o ascenso directo. As dúas primeiras plazas consiguen o ascenso directo, polo que esta semana, quedando 4 xornadas, o Queixas podería ascender matemáticamente de categoría si se dan os resultados. Para ello terá que vencer en Sada. O que xa ten garantizado é xogar como mínimo o playoff de ascenso, pero os números danlle prácticamente o ascenso directo. É dicir, quedan 4 xornadas e o Queixas con vencer un dos 4 partidos que quedan, ascendería matemáticamente xa a seguinte categoría, a primeira Galicia, na que xa estivo ali o equipo de Pablo. Pero o partido hai que xogalo esta fin de semana. Sada Queixas, o domingo ás 12:30 no campo das Mariñas en Sada. E xa na terceira categoría Galicia houve un encontro adiantado na xornada de onte do Atlético Cercedense, que se adiantou o encontro para onte xoves co resultado de Atlético Cercedense 7, Abellá 2. Ese foi o resultado, un resultado claro, pero que ao descanso aínda chegaban con 2-1 a favor do Atlético Cercedense. O Abellá empataba nada máis comenzar a segunda metade a 2 tantos e despois o Atlético Cercedense sentenciou con 5 tantos máis. 7-2 foi o resultado do encontro disputado onte. Os outros dous equipos da categoría de Cerceda xogan fora da casa. Bizoño B Rodís, o domingo ás 6 da tarde no Pinar, o partido do Rodís, mentras que o San Martiño xoga en Ordes. Vila de Ordes, San Martiño, o domingo ás 12 do mediodía no campo de Vistalegre. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan en Almeiras, Xuventude de Almeiras, Atlético Cercedense Xuvenil, o domingo ás 10 da mañán no campo dos Loureiros. Os cadetes e os infantís xa remataron a Liga e os alevíns xogan na casa Atlético Cercedense Alevín 11 Caballeros, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Pola súa parte, os benxamíns xogan tamén en casa mañán sábado. Os dous, Atlético Cercedense Benxamín A, Santa Cruz B, mañán sábado ás 11:15 no Roxo e a mesma hora, mañán sábado ás 11:15, xoga tamén o Atlético Cercedense Benxamín B, Brexolema. Os prebenxamíns tamén xogan na casa, pero máis tarde. Atlético Cercedense Prebenxamín, 11 Caballeros, mañán sábado ás 12:30 tamén no Roxo. No fútbol 7, femenino, Marino de Mera Atlético Cercedense Femenino. Será o domingo ás 11 da mañán no campo da Marola. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Estrella Solaina Cerceda de veteranos o domingo ás 11 da mañán no campo de Ocadaval. E na segunda B de veteranos, San Martiño Marino de Mera o domingo ás 11:30 no campo da Revolta en Queixas. E tamén xoga o domingo o Rodís de veteranos contra Nos Coruña o domingo ás 11 no campo das Tinajas. Rematamos xa co tempo. Mañán sábado Galicia irá quedando na influencia das altas presións. Con esta situación mañán agardamos nubes baixas e bancos de néboa nas primeiras horas do día. E despois irían, co avance da mañán, iríanse abrindo grandes claros e os ceus van a quedar pouco anubrados ou despexados mañán pola tarde. As temperaturas mínimas van a sufrir un moderado descenso. Haberá temperaturas frías ou frescas as mínimas, mentras que as máximas manterán ou quedarán sin cambios. O vento soprará frouxo de compoñente norte, moderado con intervalos de fortes nas Rías Baixas.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.